Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Esta semana hubo a tradicional xuntanza dos finalistas aos premios Mestre Mateo da Academia Galega do Audiovisual, que esta vez foi no Museo Mega de A Coruña. Imos a ver que tal foi. Estamos na Coruña e estamos no Mega, un museo espectacular que ten Estrella Galicia, que é un dos nosos patrocinadores dos premios e que nos cede este espacio. A verdade é que é un lugar emblemático onde vamos facer unha xuntanza que para a xente do sector ten algo de interés en canto que nos reunimos. Reunímonos, falamos, podemos conectar ideas, podemos estar en contacto, contemplar as problemáticas. É un momento para estar xuntas e xuntos e poñer en común dúbidas ou xeitos de crecer, cousas que sempre rexurden, ademais, incluso proxectos. Hai unha cousa que para min é importante este ano. Creo que é moi destacable ver a cantidade de mulleres que hai directoras, sobre todo en longametraxes, e iso, é esperanzador. É verdade que nos corpos de asociados da Academia, aínda, por profesións, pois vestiario, peluquería, maquillaxe, aínda é obvio que hai moitísimas máis mulleres que homes aí, e noutras profesións, como mellor dirección de fotografía ou realización, tamén hai escaseza de mulleres. Entonces, esperamos, temos eu creo que esa esperanza de que máis ou menos vaise equilibrando, as cousas vanse equilibrando. De feito, en canto a candidaturas, están este ano, creo que dos anos máis equilibrados. Este ano estamos en números que nos parecen para celebrar, dende logo, con 170 obras, con 500 profesionais, que un pouco responde á situación actual do sector. O talento existe e iso se nota, quérese producir en Galicia, quérese gravar, programas de televisión, series, películas, curtametraxes, hai un nivel de producción moi alto, e o talento queda aquí, que é unha cousa sobre a que queremos insistir moito na Academia sempre, que a xente non teña que marchar a buscar fora traballo e que poda traballar en Galicia. Un pouco, as inscripcións dos Mestre Mateo deste año responden a esa situación. Durante a xuntanza, fíxose a tradicional foto de finalistas e entregáronse diferentes premios especiais. O premio a banca de impulso á sostibilidade foi para a serie Rapa. O premio Cafés Candelas, a produción máis inspiradora, recaeu a longametraxe Salta, de Olga Osorio. O premio Deleite, a promoción da lingua, foi para a serie Bechos, mentres o premio Galicia Calidade, a promoción exterior, recaeu sobre o Corno, de Jaione Camborda. Os premios axudan, en xeral, a promover e a promocionar. Se conseguimos promocionar os produtos que cheguen o máis lonxe posible, iso fai que eses produtos medren, sexan máis coñecidos e tamén medren os inversores. Ter un escaparate como son, en xeral, uns premios, tanto os Goya, os Gaudí, os Óscars mesmo. Creo que a xente que é cinéfila ou que é amante dos Óscars e da época dourada de Hollywood é consciente de que o millor, sin os Óscars, sin os premios, o millor Hollywood tería medrado un pouco máis a modo. Contribúen, son un escaparate necesario. Moitas veces falase da Academia e do seu traballo só en relación aos premios Mestre Mateo e insistimos moito no resto de iniciativas que se fan de promoción da produción audiovisual en Galicia e da promoción do talento. Hai dúas que están moi pegadas precisamente á celebración dos premios cada mes de marzo, que son a Semana do Cine Galego, que se celebra na Coruña, pero sobre todo, da que máis orgullosos estamos, eu creo que ese ciclo Mestre Mateo, que o que permite que as obras estén xirando por toda Galicia en lugares onde é complicado acceder a determinadas obras, porque non hai cines, non hai salas comerciais, e as posibilidades de moitas obras para verse en plataformas ou en televisión son limitadas. Entón, un pouco o que fai a Academia é, en colaboración coas diputacións, escoller algúns concellos
concellos nos que cada ano é posible ver estas obras e os veciños destas localidades pois teñen esa oportunidade de saber do que se fai no audiovisual ao longo do ano anterior. Este ano, a partir de abril, empezarán a proxectarse, xa digo, escóllense determinados concellos que van variando nas distintas provincias e coa colaboración das diputacións. A Ourense tamén chegarán e non sabemos con que cantidade de concellos, pero, bueno, o que digo, é unha oportunidade única para que moita xente que non ten ese acceso a este tipo de contidos pois poida telo unha vez ao ano polo menos. Something he can't see. My baby don't care who knows. My baby just cares for me. Estamos tamén especialmente orgullosos do papel que a Academia vén tendo nos últimos anos como entidade que aglutina a todo o sector. O pasado mes de novembro formouse a Mesa de Audiovisual Galego, que é a forma de xuntar a todas as asociacións sectoriais que defendemos a produción audiovisual en Galicia, o talento audiovisual en Galicia, e que todas as asociacións poidamos remar xuntas nas mesmas direccións, baixo a coordinación ou liderado da Academia, que é un pouco que estamos intentando, pois é algo do que estamos especialmente orgullosos este ano e no que queremos seguir traballando. Con isto de que unidos somos máis fortes, e é certo, neste caso cúmprese completamente, para as administracións somos máis importantes, a nosa capacidade de interlocución é maior, e un pouco este ano tamén a Academia quere celebrar iso, pois o momento no que estamos con máis socios que nunca, con máis socios e socias que nunca, casi 500, que ao final falan das ganas que ten a xente de xuntarse para reivindicar xuntos as cousas que nos parece que farán mellor o noso sector. Hai algo que é innegable e é a precariedade do sector, non? Ás veces o audiovisual galego medra, os triunfos medran e os éxitos chegan, pero, aínda así, hai unha frase que digo moito que seguimos aboiando nun mar gris, porque todavía os nosos orzamentos non sempre son, todo grandes que merecerían ser. Lembramos outra vez que a gala de entrega de premios celebrarase no Coliseum de A Coruña o vindeiro 23 de marzo e será presentada por Lidia Veiga e Miguel Canalejo. Moita sorte a todos e a todas as finalistas. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia, que tamén é a casa do Cineclube Padre Fijó de Ourense. E hoxe, precisamente, temos aquí a Manel Rodríguez, un dos responsables do Cineclube Padre Fijó. Que tal, Manel? Benvido á túa casa e á nosa casa tamén. A nosa casa compartida. A casa de todos, a casa de todos. Un placer, como sempre. Felicidades, Simone, por esas nominacións outra vez. Moitas gracias, moitas gracias. A verdade é que fixo moita ilusión. Está moi ben, faz un traballo estupendo, a cidade está moi orgullosa de ti e é un placer ver os teus programas e contribuir a que se sigan vendo. Pues moitas gracias de novo para darnos ese plató de cinema, que é verdade que é un luxo telo aquí todas as semanas, poder emitir desde aquí o programa. E estamos aquí hoxe contigo para falar da nova programación do Cineclube Padre Fijó, que xa está activa, xa proxectouse alguna película. Que podes adiantar das próximas? Pois, estamos máis ou menos na mitad do ciclo xa. Pois a próxima semana o luns vamos a poñer unha película de producción medio galega, na procura da estrela, unha película de tono documental, rodada na Serra da Estrela, en Portugal, que está aí ao ladiño, non? É a historia de un sonidista que se perde, que se despista na Serra da Estrela. Unha historia con un paisaje como moi galaico portugués, moi galaico miñoto, e unha película que creo que ten certo interés. E despois este miércoles traemos o maestro Koreeda, a Hirokazu Koreeda, que é un autor xaponés que ten unha carreira que seguimos somos un pouco fans e temos certo cariño porque queremos que fixo cousas estupendas. En esta ocasión, a película chamase Monster
na anterior película fixe unha cousa moi sorprendente, que foi que con Brother foi a rodala a Corea, pero nesta película volve a Xapón. E é unha película de temática social, como moitas das que el rodou, con protagonistas de infancia, porque el ten unha mirada moi particular sobre a infancia sempre. Desde aquelas primeiras películas de Nadie sabe, que ganara un premio estupendo o actor ganara aquel primeiro o premio. Foi o actor máis novo que ganou en Cannes. Tiña 12 ou 13 anos aquel protagonista. E esta película pois, está centrada pois, no bullying e como na sociedade japonesa o bullying se trata, se enfoca ou se desenfoca, que eu creo que tamén aquí vamos a ter cousas moi paralelas, porque, bueno, Xapón, inda que parece que está na antípoda, con moitas cousas temos certos paralelismos. Ainda puxemos fai pouco o Plan 75, que abordaba o tema da xente moi maior, e claro, Xapón pois, é unha sociedade tamén moi patriarcal, moi rural, moi agrícola, e, bueno... Coas súas tradicións. Coas súas tradicións, non? Claro, orientais, pero eu creo que con moitas cousas... Sí, unha gran pasión pola comida, por exemplo, que nós tamén somos grandes comedores, os italianos tamén. Os italianos tamén. E, bueno, pois iso, Coreda este miércoles. E logo tamén, na seguinte semana, vamos a ter tamén, porque xa empezou o ciclo de cine e medicina, que vamos na 9ª edición, é unha colaboración da que sempre falamos, porque estamos como moi contentos de ter acadado este partenariado co Colexio de Médicos e aí con dous colegiados que están tamén, que son uns cinéfilos de corazón, como é Miguel Abad e Sechu. E, bueno, pois é a 9ª edición, empezamos pois fai unhas semanas, coa película de Mia Hansen-Løve, e agora vamos a poñer a película documental que ganou en Berlín o ano pasado, sobre l'Adamant, que é un documental de Nicolas Philibert sobre un centro terapéutico en París para xente con enfermedade mental. E, bueno, pois tamén nos vai a servir para poder enfocar como nun país ou noutro se abordan as cousas relacionadas coa enfermedade mental, que tamén é un tema como moi de actualidade, e pois estamos aí moi interesados. E con respecto a outras películas que poderemos ver máis adiante aquí no Cineclube? Pois mira, vamos a ter unha sesión magistral o último domingo, que é, perdón, non o último domingo, a última parte da triloxía de Apu, que por fin conseguimos poñela despois de tanto tempo, que é o mundo de Apu, é o Apu xa adulto, que xa se casa, en fin, non vou a destripar a película. Estamos moi contentos de ter feito esta actividade de poñer un domingo a 6 da tarde para os nosos socios, pois a triloxía de Apu seguida, máis ou menos. Son unhas películas que están restauradas e parecen recién feitas con un blanco e negro espectacular. E tamén, claro, a India dos anos 50, inda que representa a India dos anos 20, tamén unha India moi tradicional, unha India moi agrícola, a pobreza, en fin, cousas que son universais a todo o mundo. E logo o luns poremos unha película documental tamén española que estuvo na carreira dos Goya, Iberia, un documental de naturaleza, realizado por un director que xa fixera varias curtas, biólogo de formación e tamén se dedica a facer cine de naturaleza, un director canónico de cine de naturaleza, pues eso, con aves, con osos, con urogallos, con Pita do Monte, como se dice en galego, unha película que, que non podía, tuvo moi mala suerte porque, claro, este ano estaba La memoria infinita, e, claro, A memoria infinita aborda o tema do Alzheimer, que é un tema tamén como moi emocional e, claro, os académicos españoles premiaron a La memoria infinita. Sí. Claro. E logo a última película é unha película moi independiente belga que se chama O Deseo, que nos recomendaron e, pues vamos a ver unha película que está dirixida por unha directora belga e, vamos a ver si provocamos interés por esa cinematografía tan pequena. Sí, pero a verdade é que de momento está funcionando moi ben, pareceme a afluencia de público aquí na Casa Cultura, despois de unha tempada tamén proxectando no Teatro Municipal, agora as proxecciones están aquí, lembramos para os espectadores que queren ir ao Cineclube a ver unha película que están aquí de novo sempre as proxeccións na Casa da Cultura, pero o público está reaccionando ben, non? Pareceme, porque hubo sesións cheas tamén de...
Bueno, a ver, claro, nos primeiros ciclos sempre do ano ocorre sempre o mismo. Veñen as películas premiadas, tamén algunhas candidatas que teñen certa repercusión. Entón, claro, que puxemos a Palma de Ouro en Cannes, puxemos Anatomía dunha caída, encheuse, lóxicamente, puxemos a película de Pablo Berger, Robot Dreams, que tamén se encheu. Foi moi emocionante porque algúns dos socios viñeron cos seus netos ou seus fillos pequenos e contribuí aí a rebaixar un poquinho a media de edad, non? Oxalá se enganchen Sí, tamén. sí, sí. Bueno, ao fin e ao cabo, Robot Dreams é unha película para todo o mundo, non? Que é unha película maravillosa que é inexplicable que non este no centro comercial, no cine comercial realmente, porque, bueno, e aparte que creo que ten moitas opcións nos Oscars, porque claro, é unha película que está ambientada no Nueva York dos anos 80, porque Pablo Berger e a súa compañeira viviron 10 anos aí, e entonces digamos que, vale, utilizan a novela gráfica de Sara Barona, autora do cómic, pero realmente é un compendio daquel Nueva York estupendo, salen un montón de referencias cinéfilas, sale Manhattan, sale, bueno, moitísima música dos anos 80 e 90, unha película realmente para disfrutar e sin un solo diálogo. O sea, unha película maravillosa. Afortunadamente, conseguimos convencer tamén os nosos socios de que abandonaran a súa zona de confort e se animaran a vir a ver animación, e moitos viñeron e saliron moi sorprendidas porque realmente é unha animación que levanta o estado de ánimo a todo o mundo. E oxalá se enganchen tamén a máis animacións que se están a facer agora en España. Galicia tamén lidera, non? Tamén o mundo da animación agora mesmo, e a verdade é que se están facendo películas increíbles, nos últimos anos. No anterior ciclo, co que acabamos no teatro principal, puxemos unha película italiana, aquela de Prohibido a Canse Italianos. Era outro formato porque era stop motion, era animación e era animación feita con plastilina, que tamén é moi artesanal e absolutamente maravillosa, non? A xente tamén lle sorprendeu moito, tamén con unha historia, pois iso, moi común, a emigración das familias de Piamonte hacia Francia, Suiza, nos anos da fame, en fin, outra historia universal, como tantas que Sí, por suposto. Citaste antes os Óscar, ti que posibilidades ves, sobre todo no ámbito das películas estranxeiras, que hai referencia a España tamén, non? Temos aí Bayona, que opinas ti? Como bueno, ves? eu a película de Bayona ainda non a vin, as películas estranxeiras, pois claro, bueno, pois está aí esta Anatomía dunha caída que pero está na categoría principal. Sí, a principal. Eu creo que é posible que Sandra Hüller, esa actriz americana, poda conseguilo. Nas películas de fala non inglesa, pois eu non sei se La zona desconocida ou se... Qual é a outra? A de Garrone, ou... Ainda que non creo que teña... A mí gustoume, pero non creo que teña... Bueno, creo que é unha película moi interesante O Capitán. O Capitán, sí. Unha película moi interesante con unha visión moi europea desa cuestión que é a supervivencia nas redes do tráfico de personas. Eu creo que fixo un traballo estupendo, conseguiu, todo isto ten un casting maravilloso, se tuvo moitísima sorte cos seus actores principais, e a mí me parece que é moi veraz esa película, e creo que, bueno, que todo o mundo pode entender o mensaje desa película, entonces, bueno, espero que lle vaya ben. Non a podemos poñer porque, bueno, milagrosamente entrou no cine comercial. Entrou no cine comercial, entonces, bueno, pois nos non a puxemos, pero bueno, que era unha das nosas... Garrone sempre é un candidato, vale? Eu creo que desa fornada, tú sabes máis, desa fornada de cineastas italianos, pois eu creo que é un valor seguro, non? Sí, forma parte do grupo con Sorrentino, con Diritti, con Crialese, que se formaron nos primeiros anos entre o 2000, fin que fixeron a súa primeira longa de ficción. Porque esta de O Capitán é de Netflix? Esta de... No, creo que non. Non é de Netflix, non? Porque claro, como Netflix agora tamén chega a todas partes, non? Sí, pero esta ainda non se estreou en plataforma. Bueno, está ben.
Pues muchísimas gracias, Manel, por estar con nosotros y bueno, ya nos veremos pronto también para comentar más reseñas, más mostras de los que estás haciendo aquí, estás haciendo con Cine Club Padre Fijó, y muchas gracias otra vez por cedernos los espacios aquí para grabar Cinefilla cada semana. É un placer vir. Moitas gracias. Gracias. E agora imos a repasar as últimas novidades que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. Won't you help to sing these songs of freedom is all I ever have. O biopic de Reinaldo Marcus Green centra-se sobre os últimos anos da vida do rei Rastafari Bob Marley, desde o atentado que sufriu no 1976 ata o 1980. ¿Estáis listos para recibir a Bob Marley y los Wailers? Un éxito. Ainda que hai algún flashback relacionado coa súa nenez e adolescencia, a narración vira principalmente arredor da gravación de Exodus e a xira europea da promoción do disco. One Love celebra o xeño artístico de Marley, transmitindo o concepto que a súa música e a mensaxe que levaba non estaban separados. Por suposto, neste filme a música ten un papel fundamental. Estamos diante dun biopic onde os temas do artista soan en cada escena. Quizás non sexa a obra cinematográfica definitiva e máis completa sobre o artista, pero One Love é seguramente unha película honesta e emotiva, e as súas mensaxes seguen sendo de tremenda actualidade. ¿Os ha gustado? Sí. Aquí hay una guerra. ¿Cómo voy a traer la paz si ni yo mismo estoy en paz? Rise up this morning, smile with the rising sun. Really it's by my doorstep. A veces, el mensajero tiene que convertirse en el mensaje. Ferrari, interpretado por Adam Driver, Penélope Cruz e Shailene Woodley, entre outros, é o último filme do mestre da acción Michael Mann e, sorprendentemente, resulta un biopic bastante convencional. Ambientado no 1957, nun dos momentos claves da vida e da profesión de Enzo Ferrari, o filme vira arredor da crise matrimonial do inventor do cavallino rampante, para acabar na 1000 miglia. Si te subes a uno de mis coches. A vida sentimental de Enzo Ferrari toma protagonismo nos primeiros 40 minutos e non é precisamente no melodrama onde Mann luce as súas habilidades. O filme tarda en arrancar, pero onde realmente hai un cambio de rexistro e toma a carreira é na 1000 miglia. A reconstrución dunha das competicións de resistencia en carreteiras abertas ao tráfico máis arriscada da historia do automobilismo é relatada estupendamente. Ao longo do seu percorrido vivimos unha experiencia inmersiva, tanto física como emotiva. Definitivamente, Ferrari è un film tan ambicioso como irregular. La mitad están en la mía. Todos somos pilotos. Nos mata esta pasión. Es nuestra terrible felicidad. No sabía cuándo volverías. ¿Cómo iba a alejarme? Soy Bella Baxter. Soy una persona imperfecta y propicia a los experimentos. Busco excursiones y aventuras. Vela mucho por descubrir. Pobres Criaturas, 8 nominacións aos premios Oscar e León de Ouro no último Festival de Venecia, é unha relectura en clave feminista do Frankenstein de Mary Shelley.
Una extraordinaria Emma Stone, xa parella creativa do director en La Favorita, interpreta a Bella Baxter, una mofa que despois de suicidarse é resucitada por un bifarro científico entre o Dr. Victor Frankenstein e o reanimador Herbert West, e que cambia o seu cerebro polo bebé que leva no ventre. Pobres criaturas è un esperimento bifarro ambientato nun mundo victoriano, barroco e retrofuturista. È una obra de difícil clasificación, en continua metamorfose como a súa protagonista. Situacións hilarantes e surrealistas van cambiando de contexto e de destinatario en forma de escenas de sexo explícito, conversacións demoledoras e momentos de cirugía gore. En esta mestura transgresora e original, quizás, cun toque ligeramente esperanzador hacia a humanidade, Lanthimos segue confirmándose como un dos cineastas máis inclasificables dos últimos 30 anos. Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos la semana que viene, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como siempre, buone visioni!